9 anos torna dos cochos que dá gusto velo. Anxo é un neno de Vila de Cruces que se está preparando para o Campeonato Nacional de Manexo, xunto coa súa porquiña Lady. Como se adestra para un evento destas características? Salvia Nova, hoxe no termómetro. Efectivamente, 12:17 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. O verán é a época ideal para que todos eses cativos den renda solta a unha afición que, quen sabe, nun futuro igual pode convertirse nun traballo. A gandaría enfronta a súa crise de remuda xeracional. Moitos gandeiros están a piques de xubilarse e sen ninguén que siga adiante coas granxas do noso agro, un gran número delas quedan abocadas ao peche. Así é todo, o panorama é tan escuro. No rural galego hai moitos nenos e nenas que ansían continuar o negocio dos seus pais e avós. No termómetro falamos con algúns deles. Por exemplo, Antón, un rapaz de Láncara de tan só 8 anos. A min o que máis me gusta facer é darlle arrimar a comida ás vacas, darlle de beber aos becerros, botarlle auga nos caldeiros tamén aos becerros, arrimar as camas ás vacas e a miña máquina favorita é a cosechadora. Esta paixón polo agro repítese en moitas granxas galegas, tamén en Lalín, onde Cristian e Ainhoa axudan ao seu tío Óscar. Para eles é como un xogo. Cal é a túa parte favorita da granxa? Dalle mimitos ás vacas. Sexa polo amor aos animais ou por outra razón, o caso é que a veces os nenos adiantan en capacidade de xestión aos maiores. Controlan eles xa máis camiña. Ás veces incluso me din cousas que despois comprobo e realmente si teñen razón. Xa lle teño que empezar a dar a razón. Polo que se ve, en explotacións como a de Óscar hai madeira para tomar as rendas no futuro, porque... Si, hai futuro. Hai futuro, estamos vendo en directo aí en Vila de Cruces, Óscar, que vamos, tes o futuro o presente xa da nosa gandeiría diante túa, non, compañeiro? Pero totalmente, Rocío, que isto é o presente totalmente e temos a Anxo dándolle caña, mirade que ben manexa o porco, estamos aquí con Fernando, o seu adestrador. A ver, isto temos aquí o Leo Messi do manexo dos porcos. Sí, casi. Case porque estamos falando de que este neno é campeón galego xa. Sí, o ano pasado ganou o campeonato de manexo de porco celta. E agora imos a polo campeonato de España, amigos, porque en nada pode ser que sexa xa o campeonato de España. Sí, estamos baraxando aí para ver se hai competidores de España e a ver se, bueno, pues vamos ao concurso de España. Pois a ver se imos ao concurso de España, pero que aquí, amigos, pero mirade como témolo aquí preparado. Anxo, ti es o noso futuro, o noso presente aquí da gandeiría. A ti encantanche os animais, verdad? Si, bastante. E cales son os teus favoritos? Os porcos, pero aínda así, tamén me gustan as ovellas, as vacas, os cas, os gatos... De todo un pouco, porque ti de maior que queres ser, Anxo? Gandeiro e veterinario. Gandeiro e veterinario, para iso hai que estudar moito, ti vaslle dar caña, non? Si, bastante. Porque ti gandeiro queres ser porque xa de algunha maneira, agora, por exemplo, que rematou o cole, xa ves todos os días por aquí, verdad? Si, todas as mañáns para darlle de comer, botarlle auga... E que máis cousas che gustan facer? Pois manexar os porcos... E como os manexas? Como é o manexo dos porcos? A ver, explícame. Pois o manexo dos porcos é como tes que darlle cabara na orella. Vale. E depende da orella que lle deas, vai xirando pa orella. Por exemplo, se lle das por esta orella, ven pa lá. Se lle das por esta, vai vir pa cá. Ah, amigo, e tes que facerlles un pouco de cóxegas tamén por aquí, me dixeron, non? Si. E logo por qué? Porque senón nos concursos, se lle das así, venche un poquinho máis rápido. Va un poquinho máis rápido, como rápido me dixeron que fuches no campeonato de Galicia e que deixaches a todos impresionados. Si. Porque tiñan todos 30 anos, amigos, tiñan todos máis de 30 anos, e aquí Anxo, con 9 aniños que tes, verdad? Cantos anos tes? 9. 9 aniños e gañaches a todos. Si. E agora, por exemplo, estás adestrando con esta porquiña que temos aquí. Como se chama esta porquiña? Lady. Lady, esta é a nova porquiña coa que estás competindo agora. Si. Porque como se chamaba anterior? Galiciña.
Galiciña. E esta é a filla de Galiciña que ganou o campeonato de Galicia. Así que ahora imos con Laidi a polo campeonato de España, compañeiros. E nós aquí despedimos con noso mellor gandeiro, a futuro da gandeiría, amigos. O Leo Messi da gandeiría, témolo aquí. Chámase Anxo, compañeiros. Pois un biquiño moi grande aí para Anxo, cruzamos os dedos aí para que Lady lle dé a victoria, como se fixo a súa nai. Manel, como biches o rapaz aí manexando? O rapaz, cuidado, se maneja. Eu non sabía que había carnes de manejar porcos, pero lo veo moi bien. Ora, é moi importante isto das vacacións, sobre todo a nenos urbanitas que viven nas cidades, que tiñan a suerte, ou que si poden ter a suerte que tiña eu de pequeno, que vivíamos nun pobo onde non vías contacto ca industria, vías a teu para ir traballar, ir á escola e tal, pero eu pasaba os veranos en Centroña e a verdade o que disfrutabas, ibas con tua abuela, sabías onde salían as xudías, sabías onde salía leite, ter ese contacto. E, por certo, aproveitabas tamén no verán para coller o teu fillo para que aprendera aí de carpintería ou deixábalo ir á praia? Sé sincero. Bueno, vai máis á praia ahora que antes, porque antes, cando era pequeniño, puña máis atención á carpintería. Ahora pasa un pouco de todo, porque sobre todo no verano. Pero a verdade que sí. Agora, 8 9 niños a época gloria de guialos un pouco. Estamos aí... E incluso antes, o que acaba de decir Manel ten moita razón. Si tes a sorte de ter unha referencia... Moitas. Se tes a referencia ou a cercanía dun pobo e podes levar desde pequenos os nenos, os meus en concreto, cos seus avós paternos, tiñan esa sorte, e hai un cambio, hai unha maneira distinta de entender a vida, para os rapaces. A mí dame un pouco de pena, porque os nenos teñen un amor innato polos animais, todos os pequenos, e moitos venos a través dos libros, pouco máis. E a min dame moita rabia, porque é verdade que os que vivimos na cidade, eu estaba xusto pensando no que estaba pensando Manel, sabes, de dicir, chegar no verán ou mesmo as fines de semana e poder ir á aldea a ver as vacas, a disfrutar, a aprender, a darlle de comer e demais. Claro, non todo o mundo ten esa oportunidade e a verdade é que é pena, non? Porque eu fago unha autocrítica tamén, non? Moitas veces é falta de tempo, ao final, pois, os que vivimos na cidade facemos outro tipo de vida e non prestamos atención a isto. E creo que é importante para que haxa remuda e para que os pequenos aprendan un montón de cousas. Totalmente, Carla, porque non sei se che parece significativo que o rapaz, cando lle preguntou Óscar, dixo, quero ser veterinario, non? De maior. Probablemente, se non mamas unha paixón dende pequeno, é difícil que logo se che dé por facer algo, non? Sobre todo veterinario, creo que hay que tener vocación. Esa vocación se consigue cun trato moi cercano, estando moi preto do mundo animal e da natureza, non? A min pareceme maravilloso que haxa rapaces que estean dispostos, que amen, que lles guste e que estean dispostos a asumir esa tarefa dos seus pais, non? Porque pareceme que, bueno, que hai esperanza de que o máis sagrado que é a nosa comida, non? A fonte da alimentación, a terra e o mar siga sendo aí. Nese dato, non? Que o 70% do sector ten agora mesmo máis de 55 anos, precisamos remuda, así que nada, un biquillo moi forte para Anxo, moito ánimo nese concurso que seguiremos aquí de preto. Por certo,